As obras da que será a primeira unidade de patoloxía dual de Galicia avanzan segundo previsto. O futuro centro que está a construir FUDACE en terreos cedidos pola Deputación en Castro Riberas de Lea abrirá as súas portas o ano que ven. O centro está acabado hasta final deste año, ¿eh? O sea, lo gordo, gordo, gordo está hecho, ahora estamos en instalaciones. Os presidentes de ambas institucións supervisaron os traballos que se executan nunha parcela de máis de 70.000 metros cuadrados que a Deputación cedeu por 50 anos o colectivo. Intentamos ser un goberno o máis social posible e estar próximas persoas e os problemas da cidadanía e en eso creo que somos un exemplo. Será o primeiro centro galego con atención en patoloxía dual e só en España existe un en Palencia. Dará servizo a 45 doentes e contará con 16 habitacións. Por eso este tipo de centro conviene que esté en marcha para que de alguna forma este tipo de pacientes ni estén en daño cerebral normal porque son gente completamente pacífica, ni estén metidos en un psiquiátrico, ¿no? Que estén en un centro específico de ellos. As persoas con esta doenza sofren de forma simultánea trastornos mentais e aditivos. O alcohol, o tabaco, os tranquilizantes ou os medicamentos para dormir están detrás das patoloxías duais. A nova unidade estará situada a carón da sede de FUDACE que atende na actualidade a 63 persoas con dano cerebral nunha parcela tamén propiedade provincial. Por exemplo, o servicio de cociña sería o mismo. Todos os sistemas de acometida de enerxía, todo isto é o mismo. O acordo forma parte da política do Goberno da Deputación de dar uso social aos edificios públicos, igual que a institución fixo co San José As Nais e a Gardería do Campus a Raiolas.